Ben, boa tarde a todos e a todas. Moitas grazas por asistir hoxe a esta presentación de un libro que eu creo que vos vai resultar moi interesante, sobre todo nesta tarde que está facendo, e máis de agradecer que tiverades a ben acercarvos aquí. Eu estou un pouco nerviosa, porque a verdade é que é moita responsabilidade facer esta presentación, por unha parte polas persoas que me precederon noutras vilas e cidades presentando a Francisco Rodríguez, e por outra parte por ter a unha figura da relevancia de Paco aquí ao meu carón, o que teño que presentar. É unha honra porque creo que non me equivoco se digo que Francisco Rodríguez é unha figura fundamental da Galiza dos últimos 50 anos. É unha persoa imprescindible para entender a historia de Galiza dos últimos 50 anos. E creo que tampouco me equivoco se digo que o motor da súa trayectoria persoal e profesional foi e é un profundo amor a Galicia. Ese amor levouno a dedicar a vida inteira prácticamente a defensa incansável dos intereses sociais, políticos e económicos do noso país, mas tamén o levou a reivindicar a nosa cultura, a nosa lingua e a nosa historia que nos foi usurpada, buscando devolvernos a dignidade e o orgullo de sermos galegos e galegas. E isto, como dicía, maniféstase en todas as facetas da súa vida. Como docente dende finais dos anos 60, transmitiu esa curiosidade pola nosa literatura, pola nosa historia, a reflexión sobre a situación da lingua, e procurou sempre derrubar prexuizos para ofrecer unha visión desacomplexada do que éramos, do que somos. Tamén por aqueles anos comezou a súa militancia política no nacionalismo, que o levou pasado tempo a ser deputado polo BNG tanto no Parlamento de Galiza, primeiro, e despois no Parlamento do Estado, onde librou moi arduas batallas na procura de competencias e de infraestructuras que conducisen ao necesario desenvolvemento social e económico na nosa nación. Pois se isto non fose suficiente para facermos unha idea da relevancia de Paco Rodríguez, dedicou moito tempo tamén a mergullarse no noso pasado, nos nosos referentes literarios e na nosa lingua. E froito desas investigacións e reflexións saíron numerosos ensaios imprescindíveis, a maior parte deles, ou todos eles, no que foi abordando distintos ámbitos. Por un lado, no que se refire á lingua, o seu ensaio Conflito lingüístico e ideoloxía na Galiza, publicado en 1976, iniciou un novo camiño no xeito de interpretar a realidade sociolingüística do galego. As súas obras sobre literatura galega contemporánea, sobre algúns autores en concreto, Pondal, Curros ou Blanco Amor, teñen no caso da figura de Rosalía de Castro, desde logo, especial relevancia, posto que Francisco Rodríguez rescatou para nós a auténtica Rosalía, a muller combativa, a muller compasiva, a muller comprometida co pobo galego, a literata feminista, a escritora e pensadora universal, que nos fora ocultada baixo un manto de certo menosprezo polo academicismo español. Tivemos a oportunidade de coñecela como realmente foi grazas a Francisco Rodríguez. A súa tese, que foi publicada co título de Análise sociolóxica da obra de Rosalía de Castro, foi despois completada por outras posteriores, Rosalía de Castro estranxeira na súa patria, Rosalía de Castro, a persoa e obra de onte a hoxe, que son referentes na historia da nosa literatura. E deixei para o final, pois isto non fose suficiente, deixei para o final o seu traballo como historiador vocacional, poderíamos decir. El recoñece neste libro que imos presentar hoxe unha etapa estelar e conflictiva de Galiza. El di nun momento dado: nunca estudei os fenómenos literarios sin os por á luz do seu contexto histórico e social. Asemade, nunca deixei de ser consciente da terrible mancadura que para a conciencia social sobre o país significa descoñecer, menosprezar a súa historia. Así que, precisamente por esta inquietude, nos foi desvelando distintos aspectos do noso pasado a través de numerosos artigos publicados no Terra e Tempo.
Con estas breves pinceladas eu quería deixar clara a relevancia da persoa que teño o meu carón sen estenderme demasiado porque o protagonista evidentemente hoxe é el. Pero antes quería que nos mergulláramos un pouco na obra que hoxe imos presentar. Esta obra non é outra, como vos dicía, unha etapa estelar e conflictiva de Galiza, a segunda metade do século XIV, neste caso o tomo 1, que foi editado pola ASPG coa colaboración necesaria da Fundación Galiza Sempre, que moitos coincidimos en que é unha obra que se estaba facendo necesaria desde hai moitos anos, desde hai moitísimo tempo, e é unha obra imprescindible. É consecuencia dun extenso e rigorosísimo traballo de investigación feito coa premisa de que compre coñecer e comprender o pasado, como di el tamén no pórtico deste libro, porque tamén así comprenderemos plenamente o noso presente. É necesario coñecer o pasado para comprender o presente. En canto ás claves que motivan este libro, eu creo que nada mellor como as súas propias palabras, que podemos atopar en varios momentos do libro, pero que están, eu penso que está moi ben resumido ao comezo do capítulo 2, onde nos di: a ignorancia da sociedade galega en xeral sobre a súa propia historia é abafante. Resulta dunha operación argallada, xa secularmente, pero sobre todo durante o proceso de institucionalización do Estado español fundado sobre a concepción dunha nación única. Efectivamente, na segunda metade do século XIX e durante todo o século XX, obviouse como norma a existencia do Reino de Galiza. A inoculación na poboación da tese da nosa inexistencia política, integrándonos de forma implícita e subordinada nun reino asturo ou leonés, constitúe unha das estrategias máis evidentes para construir unha visión da historia pasada, a medieval en concreto, acorde con dous obxectivos básicos. Por unha parte, privar da súa base histórica unha nación como Galiza para asimilala ao proceso hexemonista castelán. Pola outra, derivada desta última, posibilitar a apropiación indebida desta historia para que poida ser funcional á visión que conduce á idea da nación única hoxe, de historia milenaria, ainda por riba. Ben, trátase, pois, dunha análise histórica, pero non se limita a ser unha mera sucesión de datos, de datas, de feitos, non é algo moito máis, desde logo, ameno que iso. Hai unha reflexión constante sobre o noso pasado medieval, atendendo á documentación da época, a escritos posteriores, a documentos posteriores, atendendo tamén as distintas interpretacións historiográficas desa documentación e as evidencias escritas en pedra da importancia de Compostela e de Galicia na época medieval. O autor vai ás fontes, evidentemente, vai á documentación medieval, ás distintas crónicas e tomos, mas o libro tamén é, como el mesmo di, un diálogo con outros. Repasa a historiografía galega e española ao respecto, poñendo en valor figuras como as de Niceto ou Murguía e refutando as teses da historiografía oficial e académica. Como vos dicía, a pesar das aproximadamente 500 páxinas que ten o libro, unha etapa estelar e conflictiva de Galiza resulta un libro ameno, de verdade, un libro ameno moi interesante, precisamente porque non é unha sucesión de datos, pola maneira de combinar a información que transmite, a análise que fai desa información e a reflexión a que nos invita. Francisco Rodríguez, eu creo que non dá puntada sin fío neste libro. Analiza moi pormenorizadamente todos os datos e nos ofrece esa información filtrada por esa análise e esa reflexión que nos propón. Este tomo 1 que vedes aquí está dedicado á etapa que vai do século VIII a primeira metade do XIV, porque desta maneira nos vai conducir ao que será o obxecto do tomo 2, que creo que vai sair despois do verán ou en xuño xa, estupendo.
e que vai estar centrado nos conflitos da segunda metade do século XIV. Desta maneira, Francisco Rodríguez permítenos coñecer ese pasado arrebatado que nos arrebataron para comprender plenamente o noso presente, que é o que se pretende. E, sen máis, deixo-vos coa voz do autor, que é a quen supoño que todos estades desexando escoitar hoxe. Moitas gracias, Paco, por estar aquí. Ben, moi boa tarde e moitas grazas ás persoas que estades aquí pola vosa presenza hoxe neste acto, non? Tamén o meu agradecimento a Cristina e a Sociedade Cultural A Trastenda por posibilitar a presentación deste libro aquí na Póvoa do Caramiñal e, desde logo, agradecer moi fondamente realmente a súa demorada análise do libro e é fundada tamén, aínda que sexa feita con cariño e con respeto, por suposto, como xa esperaba, pero ademais con coñecimento de causa, non? E efectivamente este primeiro tomo do libro, que vai ter dous, é produto, digamos, derivado da intención primeira, e explícome. A intención primeira foi facer un libro estritamente referido á segunda mitade do século XIV, porque é cando se produce un fenómeno que eu califico de estelar e conflitivo por moitos motivos, tanto por parte da xente que o viviu, como por parte do que os galegos e galegas de hoxe, e mesmo calquer lector do mundo de coñecer o noso idioma, neste caso, podría comprender perfectamente. E é cando se produce unha conxuntura histórica que determina, condiciona, para ben ou para mal, a evolución futura dese país e moitas veces condiciona tamén a evolución dun ámbito xeográfico ainda moito maior, como pode ser a Península Ibérica, ou mesmo o que é hoxe a Europa occidental, non? E o que aconteceu nese momento histórico condicionounos a todos os povos que estamos nesta dimensión xeográfica que indiquei. Para uns catapultounos de cara ao futuro e a outros iniciou a subordinación ou a dependencia, como é no noso caso, si ben aínda dunha maneira tenue e non converténdonos en un tero a esquerda totalmente, pero si xa encarreirándonos por un funil no que aínda hoxe estamos metidos e afogados. Esta experiencia, ademais, no caso galego, no aspecto negativo, non foi derivada de conflitos internos onde a propia sociedade galega optase precisamente por apostar por saídas que serían moi negativas. Non foi un problema, digamos, un conflito social interno que se resolve dunha maneira que é negativa para o conxunto social mayoritario, senón que se deriva ni máis ni menos que dunha inxerencia externa brutal, dunha invasión multinacional con exércitos multinacionais, incluso exércitos mercenarios pagados polo Papa e patrocinados por Aragón, por Castela e por Francia, basicamente, porque en ese momento histórico Galiza era, como se dixésemos, a base, o epicentro dunha alternativa política, económica e social na Península Ibérica que era moi contradictoria cos diseños do cristianismo hexemónico, que era o que chefiaba o Papa, e en concreto na época dun rei que, ainda que era un rei de Castela, León e de Galiza, estaba moi escorado cara aos presupostos da clase dirixente galega. O célebre Pedro I, que non en van se conocen as historiografías españolas como el cruel, lógicamente. Os que a nos nos fundiron, sin embargo, son santos. Isto é, xa os nomes son sintomáticos de que papel cumpliu cada un e que papel cumpliu o noso país en dous momentos históricos
determinados. Digo que esta era a intención, non? Pero claro, para entender por que eso foi un fenómeno definitorio, definitivo en certa maneira, e moi negativo para nós, tal como acabou sendo o seu final, podría resultar moitas veces caprichosas as afirmacións que eu podía facer, porque non se entenderían sin todo o que foi Galiza antes, é dicir, o seu esplendor, o seu estatus de reino con reis propios, e como comezou a integración nesa monarquía plurinacional a que me referín antes, no ano 1230, despois de pasar por unha etapa que, volvo a repetir, non foi máis que unha etapa de acumulación, de ascenso e de normalidade, como calquer outro pobo europeo que chegase a ter estado propio, de institucións propias, lingua normalizada e todo plenamente normal, non? En todo caso, o noso se pode comparar a unha evolución similar, por exemplo, a de Escocia, que polo mes, en esas mesmas datas de segunda mitad do século XIV, tiña un problema similar, si ben, curiosamente, avalado ou provocado por aqueles que a nos axudaban, e, sin embargo, os que a nos atacaban, a eles axudábanos. Eso nos dá as claves de por que Escocia hoxe é tan europeísta, porque está a favor de non sair da Unión Europea, que é unha falsedade, non? Pero eles viven con unha mitoloxía histórica onde Francia axudou, vos dades conta, a Escocia a plantarlle cara a Inglaterra. Mentres aquí, Inglaterra apoiábanos a nós e a Portugal para plantarlle cara a Castela, a Aragón e ao Papado. É dicer, que as dialécticas, a veces, históricas, provocan resultados, se dades conta, antagónicos, en uns lugares e outros. Ben, pero digo que tuve que escribir esta primeira parte porque a xente non iba a entender, derivado do desconhecimento por a ausencia de estudo do noso país no sistema educativo oficial, pola falta da súa presencia na tradición cultural e pola falta da presencia na tradición tamén familiar, mesmo respecto da historia inmediata. Non vos quero dicir nada que se respecto do alzamento militar fascista hai desmemoria histórica, eso non é nada comparado coa desmemoria histórica que hai sobre as etapas onde Galiza foi, como diría outro, alguén. Ben, realmente eu fixen isto por un motivo de xustiza con un personaxe fundamental que tamén levo o apelido Castro, que é Fernando Ruiz de Castro, ou Fernando Pérez de Castro, que, digamos, foi o cabeza da clase dirixente galega que levou o país a intentar integralo a Portugal, precisamente para confrontalo cos falsos trastámaras, non deixarse asimilar por eles e, polo tanto, confrontar o seu modelo económico-social, que era unha alianza da nobreza, da grande nobreza galega, coa burguesía, un fenómeno moi novedoso e revolucionario para a segunda mitad do século XIV. Este home, lóxicamente, derivado desta invasión a que vos falei, tuvo que ser expulsado de Portugal, porque Portugal tamén vivía baixo a ameaza e incluso a invasión destes exércitos multinacionais, exiliouse en Inglaterra con 500 familias máis da clase dirigente galega. Imaginados o que iso significa para un país con perda da súa dirixencia nacional, e morreu no exilio, de tal maneira que non sabemos prácticamente ni onde está enterrado, ainda que se fale de Bayona e de outras moitas máis manipulacións que ninguén pode dar constancia de que o que esas manipulacións din fosse certo, non? Pero en todo caso acabou no esquecemento, acabou morrendo fora do país e ademais expoliados todos os bens, embargados os títulos nobiliarios, en definitiva representando un golpe cualitativo enorme para o noso país e para o seu futuro. Ben, a maneira que tiven eu de enfrontar, por tanto, esta situación foi vendo que tiña que reconstruir a historia de Galiza na Idade Media, non?
non estou arrepentido de telo feito porque era necesario, pero é verdade que foi unha enchente un pouco excesiva, porque todos os coñecimentos, como sabedes vos, necesitan ser ben peneirados, necesitan sedimentar, non é o caso, pero é sintomático de que alguén con 76 anos esteña coñecendo a historia do seu país cando lle queda un periplo vital, pois, no mellor dos casos, relativamente corto, non? E isto, alguén que xa se decataba no ano 1974, que en concreto a segunda mitad do século XIV era vital, e non o pensei por primeira vez, antes xa o pensara Carballo Calero tamén, que tiña a mesma idea, por suposto xa o pensaran Ramón Vilar Ponte e moitos outros, pero é certo que pensábase, pero ninguén fixo un estudo en profundidade desa cuestión, si ben todas estas persoas indicaron que aí estaba unha das claves do inicio do estado de dependencia do noso país. Ben, falou a compañeira Cristina de que unha das maneiras foi ir ás fontes da historiografía galega clásica, que está tan desprestixiada e tan deostada, de tal maneira que non ten nin entrada, siquera, como bibliografía nos estudos universitarios da Universidade de Santiago de Compostela, non? E máis, eu teño noticia certa de que citar a Viceto ou basar algún traballo universitario na súa historia de Galicia significa someterse a unha ridiculización pública, senón a un suspenso, solamente polo feito de, non? Bueno, pois Viceto, desde logo, está anos luz do que fan os señores catedráticos da Universidade de Santiago, e iso que o fixo no século XIX, con poucos medios, non sendo historiador profesional, e facendo abollar cantidad de documentación que hoxe algúns utilizan como se a descubrisen eles por primeira vez, non? Ou o caso de Murguía, que é máis respetado, tan máis respetado como un pouco leído e tamén citado, non? Ou o de López Ferreiro, que foi utilizado e é utilizado máis por os medievalistas españois, agora xa, porque, claro, se decatan que unha fonte de información esencial para facer o que eles chaman a historia do Reino de León, e mesmo de Castela, que por os propios historiadores galegos, non? E, por suposto, por Vilar Ponte, ou xa na etapa do franquismo, por un médico de Ribadavia que se chamaba Rubén García Álvarez, que fixo uns estudos magistrais demostrando como a poboación galega na Idade Media era unha poboación con unha densidade similar ás partes máis poboadas de Europa, e, por suposto, no caso da Península Ibérica, anos luz do que era o resto da coroa de Castela na alta Idade Media, non? Máis recentemente, os estudos de Anselmo López Carreira, que xa son un manual académico universitario con esa traza lineal cronolóxica, onde, basándose curiosamente en Viceto, pois efectivamente fai xa o establecimento dunha historia, digamos, que podía ser tranquilamente a que se ensinase no bacharelato ou no ensino secundario, na propia universidade. Os estudos de López Carreira son aceptados só marginalmente como unha especie como de tanteo desde a propia institución, pero non se lle acaba de dar a entrada definitiva, por suposto, no sistema educativo obrigatorio ou no bacharelato. Un profesor de historia que hoxe, se hai que ensinar algo sobre a Idade Media peninsular, conta a verdade, colocaría os seus alumnos perante o terrible dilema de suspenderen na selectividade, porque os chatarían todos de cousas falsas, de propias de fanáticos e ademais non demostradas, frente ao que é ni máis ni menos que a eliminación de Galicia non existe, nos quedamos todos contentos, existe el Xacobeo, os camiños de Santiago, non sei cantas cousas máis, pero este é o país que está interdito pronunciar o seu nome.
Entón, claro, explicar a Catedral de Santiago sin o Reino de Galiza e sin Fernando II e Afonso VIII, que están enterrados a 30 metros do Pórtico da Gloria, pois é non un disparate, é un sinsentido e ademais indica hasta que extremo a irracionalidade para ocultar o que realmente pasou, chega a cousas que dubido que se produzan en ninguna parte do mundo, que nesta dimensión tan sumamente grave. Estamos esperando ainda hoxe a que se faga un proxecto de musealización da Catedral de Santiago que acepte que aí hai un panteón real e que son reis de Galicia, non de León, que pon ali Reyes de León, é espectacular, non? Bueno, pero é que se chegou ao colmo, e sendo comisario un catedrático de medieval da Universidade de Santiago na cidade da Coruña, no ano 2008, me parece que foi, non me acordo xa, bueno, eran os 800 anos da cidade, non? Do foro que lle concedera precisamente a Afonso VIII, que pasan nas historias por noveno, non? Nas historias deles, claro. Ben, pois ese home, que era un galego, tan galego que en Terra de Campos se chamaban Afonso Gallego, ao rei de Galiza e de León, pois nesa exposición puxeron un grande mapa, non? E o grande mapa poña a Coruña, tal, e poña, empezaba aquí en Ortegal, poña Reino de León, así. Cidades leonesas, a Coruña, Lugo, Betanzos, así, pagado con diñeiro público de Galiza. Si vades a León, e vades ao centro histórico que teñen, moi ben, de propaganda propio, que fan ben o que fan, pois é espectacular. Utilizan os tombos da Catedral de Santiago, as miniaturas dos reis Fernando II e Afonso VIII proxetadas en grandes imaxes digitais. Cortanlle a parte de arriba para que non saia Rex Legionensium ec Galaicia. E todos aplausar. E entón, se lles dis algo, dicen, eso é un problema vuestro. Lógico. E mentres aquí, os de aquí tiran pedras sobre o propio tellado para que iso continue así. Esta é a ciencia que se fai na historiografía, no medievalismo español, con a clara connivencia e con o clara, en fin, seguidismo das institucións universitarias galegas. As fontes primarias realmente xa é espectacular. Vivir en un país que ten unha historia que lle chaman a historia compostelá en latín do século XII, que é o documento latino historiográfico máis importante de toda a Península Ibérica no século XII, e que deixa claro, meridianamente claro, que o reino é Galiza, que os reis son galegos, que conta como foi a primeira coroación real que se coñece, que está descrita en toda a Península Ibérica, que é do rei Alfonso VII Neno, na Catedral de Compostela, unxido pola clase dirixente dos Froilas e de Xelmírez e de todos eles. Unha historia que deixa claro que os reis, se querían ter diñeiro, tiñan que sacalo todo dos fondos da Catedral de Santiago, do Arzobispado de Santiago, que deixa claro que un rei como Afonso VII é un rei galego por formación, por control e por educación e por nacimento, mesmo en Caldas de Reis. Un documento que deixa claro que a capital, ainda que non había entón o concepto ese, pero a capital política, a máis relevante, a cabeza do imperio era Compostela, que repite por activa e pasiva este reino, o noso reino, a defensa do noso reino, que emprega a palabra patria para referirse a Galiza, non a outra entelequia, a Galiza, foi totalmente desconsiderada, ou é utilizada incluso para argumentar ou fundamentar sucesos e dados da historia de León e de Castela, e si, bueno, é espectacular. Todo menos historia de Galiza. Cando move a Compostela un espírito galego espectacular e unha conciencia de Galiza que, se non fora un anacronismo histórico empregar esta palabra, demostra incluso unha especie de sentimento nacional ou proto-nacional moi forte.
ou os tombos de Compostela aos que me referí antes, onde están as miniaturas de todos os reis, vamos, dizer, prácticamente Afonso I, esos reis que pasan por o Xeren de Asturias, e documentación ao respecto até o século XIII, incluso na etapa xa da monarquía plurinacional. E, por suposto, toda a historia españolista que hai que denominar así, porque moita dela, curiosamente, dá dados correctos, significativos, ainda que despois o diseño, siga sendo o tradicional, non existe o Reino de Galiza, pero si recoñece que a clase dirixente máis poderosa era a galega, co cal o recoñece que sí, que a primeira vez que se acuñou moeda foi con Afonso VI, moeda cristiá en Compostela. Depois colle e dicen el Reino de León. Bueno, e quedanse tan tranquilos, pero ti podes utilizar eses dados, non? Falaba tamén Cristina de que isto non era unha historia convencional, efectivamente non é, intenta ser un ensayo. É verdade que é posible que eu me quede a medio camiño dunha cousa e outra, porque hai unha eiva, un defecto que é moi imponderável na nosa circunstancia, que é o seguinte: claro, para escribir un ensayo histórico necesítase un estado de comunión na sociedade que pasa porque esa sociedade coñoza un mínimo de cuestións, ou partille un mínimo de cuestións, non? Entón, o historiador se pode permitir o luxo de escribir fluidamente, e depois un pode estar ou non de acordo, pero como coñoce os feitos, xa sabe que discrepa na valoración, pero pode seguir o fío conductor tranquilamente, no básico. Iso que fan, por exemplo, os ingleses, non? Pode ser unha historia, ao final, mítica, de acordo, pero, ou, se queredes vos, parcial, pero é de fácil leitura, non? E esos son mestres. Aquí, claro, facer iso, cando a información mínima non existe, é moi difícil, porque as cousas poden soar, xa están estes, non? Ou mira que exageración, non? Claro, e podo asegurar que hai cousas que non son exageracións, que eu mesmo descubro abrallado. Pero descubro abrallado, pero non porque as descubra eu, é que descubro máis que a saben perfectamente a historiografía españolista, pero eles, lógicamente, non a valoran como deberan. Eles incluso lles parece unha demérito para eses personaxes, por exemplo, e vou explicar, non? É curioso que a historia de Galiza frente ao que temos nos metido na cabeza, esa idea de que aquí habíamos nobles moi malos, que se pelexábamos con outros, eran tiránicos, e non sei que. Bueno, iso é unha visión interesadísima, non? Iso é falso incluso para o século XV, pero pode valer para ese século no sentido que o país xa non tiña clase dirixente, estaba atomizado totalmente, había unha infiltración da coroa castelán brutal a través de institucións como o Arzobispado de Santiago, a través de cargos directos da propia monarquía, a través de nobles que xa non eran de orixe galega, que xa en esa fenda de mediados do século XIV xa empezou a haber clases foráneas que eran as que tiñan polo menos os títulos e os dominios prioritarios, e entón, a partir de aí, claro, o país foi un conflito, digamos, de violencias, de perturbacións que eran perfectamente manipuláveis desde fora, incluso mudando os aliados. O caso era manter dentro da coroa de Castela o país, non? E, efectivamente, pero que toda a etapa anterior, do século IX ao século XIV, o que abralla, porque eu non o vin en ningún reino peninsular, é a coherencia terrible da estrategia que se sigue. É como unha unidade na forma de actuar e nos objetivos esplendorosa. En segundo lugar, unha clase dirixente sempre moi compacta para unha época como a feudal. Sempre hai alguén preeminente que mantén a unidade básica do reino, non? Por exemplo, no século IX, décimo e undécimo, é a familia dos Goterres, que son o célebre San Rosendo, a referencia fundamental. Claro, intentar explicar con documentación, fontes primarias, os reinos occidentais,
sin recorrer aos tombos de Celanova é imposible. Pois eles recorren, pero que fan? Apropianse deles. Eso é León e Asturias, os tombos de Celanova, recoñecen que sí, que a familia de San Rosendo era a máis poderosa, pero non, Galiza non existe. Pódese dar, o sea, a clase dirigente máis poderosa dun determinado reino, resulta que ese reino non existe. Bueno, de acordo. Ou no caso da etapa de Alfonso VI e de Alfonso VII, con Xelmírez, pois os froilas, non? Que todos os historiadores medievalistas españois recoñecen que a influencia era tan grande en Alfonso VI, Alfonso VII, na raíña Urraca, que non eran ninguén sin eles. E é máis, que na confrontación con Afonso de Aragón, co matrimonio que fai precisamente para controlar o que é Terra de Campos, o que é toda unha zona de influencia tamén galega, e o conflito todo que viviu a raíña Urraca, porque era un instrumento desa estrategia política, como tropezou directamente coa estrategia dos froilas, e como os froilas foron os que se encargaron da expulsión dos aragoneses, primeiro que invadiran Galiza tamén, expulsalos de Galiza, despois incluso da preeminencia sobre a Terra de Campos, e despois incluso obligándose a Raíña Urraca que se quería ter algunha influencia no reino occidental, que tiña que abandonar ese tipo de estrategia política. Bueno, isto saben. Pois o reino de Galiza non existe. É increíble. Pero que vamos despois a etapa de Fernando II e Afonso VIII, enterrados aí, por decisión propia, enterrada a muller de Fernando II, unha catalá provenzal, a raíña Berenguela, que está aí, que se pode ir a ver, que é o inicio de todo o esplendoroso movimento dos cancioneiros. A Catedral de Santiago, a xoia artística da arte cristiá máis importante que hai en toda a Europa occidental, o Pórtico da Gloria. Oiga, isto é a exaltación do reino de Galiza, que recoñecen xa agora mesmo algúns historiadores da arte. O reino de Galiza non existe. É que isto é infumável. É científicamente infumável, pero é porque o diseño político do Estado español necesita a eliminación de Galiza. E nada máis. Pero apropiándose de toda a súa historia, colocando a nosa desconta como sagas todas do reino de Asturias, do reino de León e do reino de Castela. E despois, outra cuestión moi importante. Cando o rei Afonso VIII tiña unha cousa moi curiosa, igual que Fernando II, o seu pai, e igual que todos os antecedentes, na medida en que foron controlados por a clase dirigente galega, e foi a proclividade a ver a Península Ibérica non como un problema de expulsión e de cruzada contra os musulmanes. Podía haber conflito, podía haber guerra, podía haber dominio no sentido de vamos a controlarnos e ti te faz vasalo meu, pero nunca se pretendeu a expulsión do musulmán polo feito de ser musulmán do espacio, nos dades conta, xeográfico da península. E a gran confrontación de Afonso VII foi precisamente non ir ni a batalla das Navas de Tolosa. Os anteriores non foron alarcos para nada, as grandes batallas dos libros de historia española medieval, non? E además, poñen a parir, bueno, e para colmo, no boicoteou ir a las Navas de Tolosa. Que clase de elemento deste rei, o rei máis poderoso da Península Ibérica, non? E tamén outra cousa que os pon dos nervos é que eles mesmos, estes reis, tiñan a estrategia de matrimoniar con princesas portuguesas para ver de preparar a reunificación outra vez, porque a división de Galicia e Portugal inicialmente non tivo moito problema, porque era a división feudal é moi maleável, non? Ti podes depender de dos señores, podes cambiar, non hai fronteira, non existe fronteira galego-portuguesa, entón, claro, era a mesma familia, a que era os reis de un lado e de outro, emparentados, a clase dirigente era a mesma, tiña aquí, tiña lá, hasta o século XIV non houve problema.
pero no 14, claro, xa houve que acomodar as dióceses. Bueno, as dióceses galegas dependían todas de Braga, ata o século XIV. Todas. Pero moitas portuguesas de Compostela. Mirades, hasta que extremo había unha osmose, vostedes conta, que impedía a ruptura total. E a ruptura, ou digamos, a división esa, se iniciou por un motivo eclesiástico, e porque era favorable ao Papa. E é fácil de entender. Claro, un sollo reino non pode haber dúas sedes metropolitanas. Claro, entón Santiago tivo a virtualidade de crear un núcleo de poder cristiano no noroeste moi efectivo, moi dinámico. Pero foi un problema xa de inicio, porque a sede tradicional histórica era Braga, xa desde a época sueva. E entón, o papado viu aí tamén a posibilidade da división, porque o Papa necesitaba ter estados vasalos directos dele, que se prestasen á política de cruzada. E Portugal naceu así. Afonso Enríquez acabou sendo reconhecido como rei, bendecido polo Vaticano, polo Papa, como un rei ao servizo de Roma. Cousa que se negaran todos estes tradicionalmente, non tiñan esa posesión. Igual que depois a Castela de Fernando III, esa Castela Real que xa existe, era outro rei que se prestou, igual que na de Berenguela, a entrar na estrategia papal de a batalla contra o musulmán para expulsalos do territorio peninsular, para acabar co seu poder. Ben, entón, claro, esta coherencia a min é que me sorprende porque indica o grau de madurez que tiña toda esta clase dirixente. E no século XIII a integración, que foi derivada de que quen iba a suceder a Afonso VIII, Fernando Afonso, morreu prematuramente no 2014, que era un rapaz que está enterrado tamén na Catedral de Santiago, e mirad este que extremo é claro, testimonhal a súa figura, que un catedrático de arte desa universidade, que non tiña nada de nacionalista, pero que era un home serio, que se chamou Serafín Moralejo, el mismo xa o explica, di, claro, a historia de Galicia tería sido totalmente distinta se a sucesión fora que estaba preparada por parte do pai, Fernando Afonso, o seu fillo, que era totalmente portugués, galego-portugués, era o fillo antitético ao outro, a Fernando, coa princesa Castelá, que era o outro sí que se pregou as exigencias da nai, a pesar de que era un rapaz que sabía galego, pero non estaba xa noutra, o pai non o podía ver. De feito, o padre Mariana di, e cometió el pecado de non querer a su hijo Fernando III, o sea, como si odiaba. Ben, pois, esa saída, claro, colocou a clase dirigente galega en un problema terrible, porque as fillas, Sancha Dulce, as fillas da princesa portuguesa con Afonso VIII, que eran as que debían de herdar a coroa, foron sometidas a unha presión pola orde do Cister, polo Papa directamente, por todos os poderes fácticos das ordes militares, pola intimidación a Portugal, por moito diñeiro que se puxo sobre a mesa para que renunciasen a seren eles as herdeiras, e colocou isto en maus do que xa era rei de Castela, Fernando III. Entón, unha parte considerable da clase dirigente galega o que fixo foi exixir condicións, é dizer, un pacto, polo cal o monarca respetaría a integración de Galicia con todos os privilexios, foros e concesións que tiñan por parte do aparato monárquico. E dasí houve un sector que se negou, houve conflito, e Fernando III durou 3 anos, desde 1230, en chegar a proclamarse totalmente rei de Galicia, e pasou prácticamente 7 meses viaxando por toda Galicia para convencer nos núcleos neurálxicos do poder señorial e eclesiástico de que non había problema. Vamos ver, é verdade que aí houve unha integración que resultou inestável e conflitiva, pero é verdade que a sociedade galega basicamente seguía funcionando
autónomamente. De feito, o proceso de normalidade lingüística continuou. E no 13 e no 14, o desenvolvemento da lingua galega, a pesar de que viñan cartas reais en castelán, eso prácticamente na sociedade galega non chegaba máis, os dades conta que un destinatario, e mesmo asentábanas despois notarialmente con unha nota en galego, e era moi minoritario. Os poderes que actuaban en Galiza para baixo todo era en galego, porque a clase dirixente continuaba instalada, os dades conta, nesa cuestión. Ata o extremo de que hai clase dirixente que vai a Valladolid a entrevistarse co rei para establecer unha carta de arras de matrimonio entre a filla del e a filla do rei Sancho IV, por exemplo, e a carta de arras, a parte galega, faina en galego, e o rei en castelán, a súa. O sea, en Valladolid, non aquí, en Valladolid. Eso quere decir que se trataban de igual a igual. É dicir, que o uso lingüístico é espectacular. Eso no tomo segundo tomo vai, que eu mismo que vei, descoñecía que se pudese chegar a resistencia que tuveron, incluso cando, despois da derrota de segunda mitad do século XIV, foi espectacular, Eso hai que recoñecelo, pero incluso nas ordes religiosas, as freiras nobres e todo eso, eso acabou en conflitos violentos, unha pasada, unha pasada. Pois ben, realmente, volvo a repetir, e fago xa o colofón, se temos clase dirixente, máis importante, se está a base poblacional, se hai poder económico, bater moeda, se hai a legitimación religiosa de Santiago, que nada máis que tedes que ver na Catedral de Compostela, fala por si só. O Santiago que está no parteluz do Pórtico da Gloria é un Santiago pacífico, con episcopal, e que está mirando contemplativamente a todos, é fermosísimo, parece unha escultura renacentista. O que está no altar maior matando mouros. Bueno, ese é a da monarquía hispánica do século XVI e XVII, outro é o de Fernando II, nos nos conta, e Afonso VIII. Son dos, o Castelao decía moi ben, o deles e o noso. En las viñetas que publicaba na prensa, incluso española, en 1922, 23, 24, 25, no periódico Galiza, hai unha cousa preciosa dese tipo, o de Parteluz, un lado, e os matamouros no outro. Se as relacións familiares, os casamentos son portugueses, e se toda a referencia na Europa da contorna é o Reino de Galiza, pois, señores, imagino que teremos razón nós, e non é o catedrático da Universidade de Valladolid e o sicario da Universidade de Compostela, non? Digo eu. Nada máis e moitas gracias. Agora convídovos a que preguntedes ou comentedes o que irades, aproveitando a presenza aquí de Francisco Rodríguez. Sí, Paco, mira, unha cuestión. Fixeche referencia aí ás fontes propias daqui de Galiza, a historiografía tamén galega, pero non fixeche referencia a algo que tamén no libro aparece e que a min parece que é relevante, non? Que son as crónicas de outras nacións, por exemplo, as crónicas árabes, como nomeaban os árabes e os reinos árabes ao reino que outros chaman de Asturias. Quero dicir, eso tamén é moi significativo, non? De como nomeaban os demais a este, non? Claro, nese sentido. Esa referencia me pasa que é moi abstracta, non? Cando dixen todo a contorna coñecía o que existiera o Reino de Galiza, as crónicas francas, as crónicas anglosaxoas, o Vaticano e o mundo musulmán, que é o que nos rodeaba, non? E o que estaba tamén presente e con relación cos reis dos reinos peninsulares.
vamos a ver, para referirse a Alfonso VI, pois o Papa ou os reis ingleses falaban rei de Galicia, non utilizaban outro tipo de terminoloxía. Entón, a historiografía española é que coñera, porque sabes o que di para eso, pero non se mete, pero colle e dice, bueno, realmente es que eso era un eco del pasado, de la Galicia romana e de la Galicia sueva, non? Home, pero me imagino que o Papa estaba máis inteirado da política peninsular que os señores de agora, non? Bastante máis. Sabía o que, vamos, tanto estaba que estaba introducido aquí. E esa foi unha das partes incluso do conflito que houve en algún momento histórico, que línea se seguía incluso na liturgia e en outros países. Alguna outra cuestión? Nombrou a varios dos historiadores que se fixeron algo nesto. Vitoria Ernesto... Ai, por favor, sí, perdón. Vamos ver, é un libro, unha vindicación de Vitoria Ernesto. Perdón? É unha vindicación. Pon o micro, Paco. No, quero dicer que o libro é unha reivindicación de Vitoria Ernesto tamén. Por exemplo, é unha das críticas a mí, o libro de López Carreira, que é un libro moi bo, que é perfecto, sobre todo a alta Edade Media, non? Mais que a 13 e o 14, que aí pásalle un pouco o que, vamos a ver, no 13 e no 14, no caso de López Carreira, aínda se ve que non ten seguridade absoluta de moitas cousas e está, progresivamente foi, despois xa decatándose da importancia do asunto, non? Pero a alta Edad Media sí, porque xa está, digamos, restaurada a idea de Reino de Galiza, non de Reino de Asturias, a idea, en todo caso, que eso sí se pode discutir, se a Galicia, que se refire a Galiza, o Reino de Galiza, era, por suposto, máis amplio que o de hoxe. Nós nos temos que quitar da cabeza que Galicia son as 4 provincias. Eso é unha división estatal que non ten nada que ver coa realidade, e, por suposto, a Galiza de entón, como a da hora, a real histórica e a real incluso a pesar do deterioro, hoxe é o Berzo, é a Seabra, un señor da Póvoa da Seabra, non dubidaba no século XIII, XIV, XV, XVI, XVII, XVIII, ata XIX, de que era galego. Pero os historiadores españois desa época o teñen claro, non discuten tampouco. O padre Mariana non discute que un señor do século XIV de a Póvoa, o de a Seabra en xeral, era galego. Non, é que o di. Entón, a Galiza nosa, a real, é máis que eso. E en aquela época histórica era máis todo o norte de Portugal. Ora, pódese discutir despois se nese concepto do Reino de Galiza entraba ou non a práctica Asturias actual. É un tema debatível en canto a extensión deso. Desde logo, hasta o Navia, eso era Galiza. De feito, non me acorda, pero foi a división eclesiástica a que provocou que esa idea de que entre Eo e Navia e Asturias. E despois, claro, xa a división provincial aguzou todo eso, porque aínda, vos dades conta, sentou máis a reducción do espacio xeográfico galego. Todo o norte de Portugal, até o Douro como mínimo, e en algunhas versións até Coimbra, era a Galiza histórica. Entón, claro, cando eu falo desta Galiza hasta o século XIII, é esa Galiza. O nome Portugal empezou a usarse de maneira parcial para unha parte pequena do que é hoxe entre Miño e Douro, e depois foi xa, por desconta, digamos, evolución política abranguendo un espacio maior. Pero, en principio, era como un condado dentro da idea maior da Galicia, non? En o século XII a Compostelá xa empeza a utilizar a palabra Portugal, eso xa utiliza, pero non é contradictoria aínda con a idea da Grande Galiza. Os reis que eran da Grande Galiza falaban totius Galicia, de toda Galiza, é dicir, da bracarense e da lucense, das dúas.
Afonso VI moitas veces ten diplomas que pon Totius Galequia. Entón, bueno, eso, e claro, e Vittorio Armesto que o que importaba. Eu unha das críticas que lle fixo unha vez a Anselmo foi, mira, porque un historiador non seja profesional da historia, non teña o título de historiador, non quere decir que non fixera cousas máis positivas que moitos que teñen o título e non solamente non fixeron nada positivo, sino que fixeron moitas cousas negativas. E claro, Vittorio Armesto é un deses casos. O libro de Vittorio Armesto, A Galiza feudal, é admirable. Terá o seu simplismo, a súa forma xornalística de expresarse moitas veces, ou, se queres ti, esa especie de, bueno, pois de esquematismo de unha señora que fai xuizos de valor, pero é admirável, porque incluso ten unha certa documentación, porque ela non fixo eso en plan cronista da sociedade, non? E depois ten valoracións e análisis moi atinados. Xa me gustaría a min que eso tuvera continuidade. A desgracia foi que ese libro tivo moita influencia social no nivel que tiñan relevancia os libros no século XX, na década dos 60 e 70. Tivo 4 edicións. É dicir, a xente que soubo algo de historia de Galiza nesa etapa foi gracias a ela. Digo, a pesar de ser unha señora que tamén é sintomática a evolución. E quero dicir, hoxe é imposible en Galiza un tipo de burguesía como que ela representaba. Porque ela representaba un tipo de burguesía interesado por Galiza. De feito, eu penso que se tivera habido un grupo clase dirixente compacta, sería a típica clase dirixente PNV, unha coalición galega realmente galega. Pero tamén indica como, cando esas cousas non van adiante, depois esta xente é pasto das cousas máis increíbles. Claro, acabou en Alianza Popular. Pero claro, tamén a Alianza Popular de 1990 non é o Partido Popular de hoxe. Tamén é verdade, é así. Aquelo era un partido que regional, porque tiña máis forte aquí que no resto, non vían a tensión da unidade de España, non determinaba a súa conduta política, ela era unha europeísta otánica convicta, de aí a confrontación con Fraga, porque Fraga inicialmente sabedes que non sei que fixo, pero pode que os astuvo, ou tal, e isto levou a unha confrontación, porque ela era europeísta, eso sí. Ora, ese tipo de persoal, en un contexto histórico que fora favorável, claro, e ela o sentimento galego tiña, é evidente, non? E creo que a pesar de todo, de moitos pesares, xa é sintomático que o nome dela continúe só vinculado a unha explotación agraria e leiteira, que é a que levan os fillos, non? Porque na voz de Galicia está desterrada, porque debe ter conflito, hai un conflito entre eles, e incluso hai pouco do aniversario, non sei de que, sacaron unha nota na página web da Casa de Xanceda, había unha nota, en fin, sobre a súa aboa, se era a súa aboa, dos fillos actuais, e a voz de Galicia solamente 4 días máis tarde sacou algo, porque xa lle debía dar vergoña cando esta señora foi unha colaboradora, aparte de que formaba parte do Consello de Administración e todo isto. Pero si, tes ti razón. Pero é destas tantas cousas que merecen unha revalorización que ese aspecto ela... E o xente fai caso. E máis, hai que... Ai, Vittorio Armesto, non? Pois mire, Vittorio Armesto dixo cousas e fixo cousas que vostedes non fan, e non dixo as burradas que vostedes din. Entón, despreciar non é boa, non? E en nome da enriba da ciencia é demasiado. Titulitis. É demasiado. Ben, alguna outra intervención? Non?
Pois, entón, reiterarvos o agradecemento por estar acompañándonos aquí hoxe, darlle as grazas a Francisco Rodríguez por vir aquí a presentarnos o seu libro. Non, eu sou agradecido. Pero non, tamén te damos as gracias a ti, porque ademais había moita xente que tiña moitas ganas de verte, de escoitarte. Bueno, recomendarvos a todos e a todas, tedes aí a maneira de conseguilo, esta maravillosa obra que nos desvela o noso pasado, unha etapa estelar e conflictiva de Galiza, editada pola SPG, coa colaboración, evidentemente, da Fundación Galiza Sempre. Moitas grazas por acompañarnos hoxe. Se queredes que vos asine algún exemplar, penso que vai estar disposto, De entrada. Ah, pois.